que dende a Xunta de Galiza queremos facer. Nos queríamos, pensábamos que era importante a celebración deste congreso, pero non queríamos organizar ningún fasto á gloria do goberno. Ao contrario, queríamos que houbera, e esperamos de verdade que esta xornada sirva para iso, un congreso de participación, de debate e de ideas. Aquí o goberno ven a aprender, non a implementar doctrina. A vitalidade, a viveza do voluntariado está precisamente en que queiramos saber e en que queiramos proxectar xuntos o futuro. Pois eu creo que aparece aquí como alguén que ten algo que decir, polo mesmo que cada un de vostedes, cada un de vos, ten algo que decir sobre o tema de voluntariado. Debemos buscar un novo pulo na acción voluntaria. E para buscar ese novo pulo, temos que facer un diagnóstico. Como estou, doctor? O primeiro plan galego de voluntariado. Seguro que hai cousas que están aquí que non se fixeron. Seguro que hai algunha cousa, probablemente poucas, que non servían. Pero cando buscamos facer un novo plan, non hai que tirar o neno coa auga da bañeira. E iso vai requerir unha maior profesionalización do sector. Non para que haxa menos voluntarios, sino para que haxa máis e mellores voluntarios. Porque yo creo que lo más importante no es el voluntariado. Mirad, el voluntariado es un tema menor. Lo verdaderamente importante es ser ciudadano o ciudadana. No es tanto la pregunta por qué es el voluntariado, sino la pregunta por cómo trabaja el voluntariado. Y lo vamos a empezar a contrastar ya a partir de los grupos de trabajo y en los sucesivos encuentros que antes hemos enumerado que vamos a tener durante estos meses. El plan, segundo plan galego de voluntariado, sea fundamentalmente un plan que eleve el nivel de participación cívica y ciudadana de Galicia. Os objetivos que se marca a Dirección Xeral de Solidaridade con este congreso vanse cumplir porque o que queren é participación, é iso o que vamos buscar. Me parece bastante importante establecer unas bases, unas líneas de actuación en temas de voluntariado. Reúne todas as condiciones que estábamos esperando las entidades más pequeñas. Pero aquí hai moito que facer, empezando xa pola administración. A administración é unha base fundamental para distribuir e facer todo o que hai que facer como Dios manda. Eso está pensado para que del salgan as liñas dun futuro plan de voluntariado para Galiza no que é o período 2006-2010, o cal me parece unha boa idea, é dicir, que o Congreso sirva para algo. De que ámbito parte e cales son os retos ou que espera que se vai a conseguir neste Congreso de cara ao segundo plan de voluntariado? Unha cousa, un voluntario outra cousa, é unha persoa que pertence a unha asociación, é outra cousa. Aí é onde vamos, hai entidades que dispoñen de transporte qualificado e hai unhas que non. A la vida del resto de los ciudadanos. Entonces yo creo que eso, valorando eso, solo quiero decir que no exista un control, porque con muchos controles exteriores, si la propia entidad no lleva un control efectivo. Do voluntariado, é dicir, no punto anterior dicíamos que non ten nada que ver pois nesto que metodoloxía da acción voluntaria de calidade definir que entendemos por calidade hacia onde debemos avanzar todas as entidades. Tratemos de recoller a voz de todos os que participaron nos grupos para que nos expoñan cales son as líneas fundamentais de consenso e de avance que podemos sacar deste congreso. A educación en valores dende a infancia ata os adolescentes. O plan de voluntariado debería ter uns indicadores de evaluación para que se xa moito máis fácil a avaliación. Dun xestor ou técnico de voluntariado con dedicación exclusiva e especializado. Apoio e seguimento ás entidades, non tanto inspección, senón máis apoio e seguimento. E por último se falaba dunha descentralización da administración para favorecer así a cercanía. Unha maior coordinación entre o voluntariado xoven e o voluntariado máis maior para garantir o relevo intergeneracional. Había aquí, con todos os matices que vostedes queiran, pero hoxe había aquí pois unha radiografía mínima do tecido asociativo que existe neste país no ámbito da solidaridade, no ámbito do traballo con voluntarios e voluntarias. Co facemos co sector representativo, co facemos ca xente que máis sabe
de voluntariado de este país, y desde luego para nos pues é fundamental saber que podemos contrastar esas cousas pues coas entidades e coas persoas máis representativas. Por eso espero, e estou convencido que vai a ser así, pues que este plan galego de voluntariado poida ser algo que cando acabemos de facer, eu creo que é un proceso moi ilusionante, todos e todas as que os estivechedes neste congreso, incluso a xente que non estivo hoxe aquí, que poida de sentir o plan como un cachiño voso, non? Que unha parte dese plan tamén é de todos e de todas vostedes, no sentido que puideron opinar, puideron falar, puideron aportar, e que desde logo pues, puidemos ou intentamos consensuar o máximo posible.